Ola, son Cris Barreiro, son exalumna do grao en Enxeñería Informática da ETSE e actualmente traballo como Senior Software Engineer en DuckDuckGo. Previamente tamén traballei en consultoría, en startups como Meep ou Situm e en scale-ups como Spotify. O certo é que eu nunca tiven nada claro a que me quería dedicar e decidí matricularme en Enxeñería Informática no último momento, pero o certo é que a ninguén lle pillou por sorpresa porque sempre foi unha persoa que lle gustou moito cacharrar con ordenadores, romper cousas e sobre todo volver a mañalas despois. Como muller en unha industria fundamentalmente masculinizada, teñome atopado con moitas situacións nas que, por exemplo, en reunións, eu propoño unha idea, non se lle fai nin caso, para que minutos despois un home veña a repetir o mesmo que eu xa dixen e de repente esta idea teña moita máis aceptación. E non é algo que vise solamente en min mesma, senón que teño visto tamén en moitas outras compañeiras de traballo. Creo que a muller pode achegar moitas cousas a este campo e creo que é especialmente importante a día de hoxe coa crecente popularidade da inteligencia artificial. Creo que é fundamental que tanto mulleres como persoas pertencentes a outros colectivos infrarrepresentados formen parte destos equipos de desenvolvemento para impedir que se repliquen ou se maximicen os sesgos cos que esta inteligencia artificial foi entrenada que moitas veces son derivados do mesmo equipo de desenvolvemento. Por exemplo, foi moi sonado un caso no que unha inteligencia artificial utilizada para a selección en Amazon fora adestrada con currículums fundamentalmente de homes e, polo tanto, descartaba de xeito prácticamente automático os currículums de mulleres. En canto aos 17 obxectivos de desenvolvemento sostible, creo que o que máis contribúe a día de hoxe á miña actividade profesional é o de produción e consumo responsables. Creo que a día de hoxe gran parte dos produtos e servizos que utilizamos, aínda que poidan parecer gratuitos porque non temos que pagar unha cantidade monetaria por eles, ao final estamos pagando por eles en forma de datos persoais. Dende DuckDuckGo traballamos para elevar os estándares de privacidade online e para proporcionarlle aos usuarios unha forma de protexer a súa privacidade fronte ás moitas veces abusos que se cometen á hora de recabar datos persoais por parte de terceiras compañías. E, polo tanto, pois axudar a xente a que poidan seguir consumindo estes produtos e servizos ou incluso a proporcionarlles novas alternativas dunha forma que sexa moito máis sostible e moito máis responsable cos seus datos persoais.